a cidade desexada, unha cidade en común. Antes de nada, unha cuestión, unha anécdota. Meus pais coñeceronse aquí na Facultade de Económicas como universitarios. Miña nai era da zona do Leiros, Coruña, e meu pai era da zona do País Vasco de Euskadi, non? Coñeceronse aquí, fixeron aquí toda a vida. Eu nací na Coruña porque meu pai era director comercial da empresa Paraugas Carabel e estaba en Sevilla cando miña nai estaba de altas estación. Miña nai foi pasar o fin de semana a Coruña cos meus avós e entón eu decidí nacer nunha cidade que non fora Compostela. Non renego de Coruña, unha cidade da cal teño moitos vencellos, non? E a máis o feito tan nacio ali sirveme tamén para criticar as veces sin sospeita, pero bueno, eu creíme aquí e estou toda a vida vencellado da cidade. Digo isto a título anecdótico, pero porque a veces se ten utilizado tamén na cuestión municipal e non me parecía menor. A cidade desexada, non veño cun discurso, veño con un mapa conceptual, non? Isto, unha cousa un pouco tola. A cidade desexada, unha cidade en común. Por que ese título? Primeiro, conceptualmente, pola cuestión do desexo, non? O desexo pode ser querer algo, ter a vontade de querer algo que xa existe, que está construído colectivamente entre moitos e moitas. E o desexo tamén ten un perfil que marca horizontes, vontades, proxección no futuro. É un concepto ambivalente que eu creo que define por unha parte o recoñecemento a como se configurou unha cidade que é capital do país, que é lugar de encontro, que é cidade inclusiva, que é cidade aberta, que é cidade referencial cunha alta carga simbólica, non? Como se configurou polo esforzo de moitos homens e mulleres, como se configurou polas vontades colectivas de moitos e moitas. E logo tamén o desexo marca, pois, de alguma maneira, un horizonte, non? Que queremos, como queremos seguir evolucionando, onde queremos ir, cal é o camiño que de algún xeito nos gustaría tomar para seguir de alguma maneira construindo colectivamente entre todos e todas esa cidade que queremos, non? E iso só se pode construir dunha maneira, tanto no recoñecemento das cousas que merecen a pena, que pagan a pena, nas cousas positivas que ten esta cidade, que son moitas, como tamén nos retos que ten a futuro, non? Eso tan só pode construirse se o facemos en común. Evidentemente, prorrateando as responsabilidades, prorrateando as iniciativas, facendo cada quen dende un rol diferente e dende unha posición de responsabilidade diferente, pero facendo conxuntamente, aproveitando sobre todo as sinerxias e as potencialidades e as cuestións que nos unen en cuestións que moitas veces están fora de debates políticos. Por lo tanto, eu conceptualmente imaginei esa cidade desexada dende o punto de vista da capitalidade, non? A capitalidade entendida dunha maneira como tan só se pode entender en Santiago de Compostela, que é final de camiño de moitos camiños e que de algún xeito estructurou tamén pensamento cultural europeo, non? A capitalidade entendida como capitalidade inclusiva, como capitalidade receptiva, como lugar de encontro, que decimos moitas veces no Pazo de Raxoi cando recibimos a moitos colectivos de homes e mulleres, non? E estruturei un pouco, polo menos o plantexamento, as cuestións que quero aquí suscitar, por se logo queredes que abramos un debate ou queredes facer preguntas, primeiro sacando un pouco o foco das cuestións concretas, non vou escapar delas, vounas a tocar, intentando non aburrir, pero intentando sacar un foco para coller perspectiva e intentar de alguna maneira facer unha valoración colectiva que logo pode ser partillada dende a coincidencia ou dende a discrepancia no propio debate, non? E que pivotaría en torno a un concepto que sería a capital das galegas e dos galegos, evidentemente, a capital das sinerxias, un tercer grupo que sería a capital solidaria e cultural e un cuarto grupo que sería a capital dos coidados, e todo iso pechado polo obxectivo fundamental da charla, non? Que é a capital en común de todos e todas. Moitas veces a min tenseme imputado nun exercicio da representación pública e da política unha praxe que ven derivada da miña profesión, que a medicina non podía ser de outro xeito, non? Diagnose e tratamento, diagnose e tratamento. Evidentemente, o diagnose e o tratamento faise dende unha posición profesional sanitaria en organismos individuais, con moitas complexidades, con sistemas,
con patoloxías, con conceptos biopsicosociais da saúde, e faise individualmente sobre os homes e as mulleres. A función pública, a representación pública, a política non opera únicamente a título individual nas persoas, pero sí que de alguma maneira opera no que eu entendo como organismos colectivos. Compostela é un organismo colectivo, non? Un organismo de 96.000 veciños e veciñas, se nos circunscribimos ao límite administrativo, un organismo colectivo de 150.000 homes e mulleres, se nos circunscribimos o espazo da gran capital, que podría ser a propia cidade e todo o cinturón que de alguma maneira lle dá razón de ser e que directamente funciona no que é a vida da cidade, en cuestiones de mobilidade, en cuestiones de modelo económico, en cuestións de impulso. E baixo ese concepto, baixo o concepto da capital das galegas, se eu tivera que facer un diagnóstico escapando incluso do políticamente correcto, de cal é o estado que eu creo que ten a cidade, polo menos no anímico, pois falaría dunha certa distimia, que non é un cadro depresivo, pero é unha situación dun certo, por decirlo de alguna maneira, tristura prolongada no tempo, ou incluso un problema de autoestima, non? Por que entendo que iso acontece? Seguramente haberá moitos motivos, non? Seguramente poidamos discrepar ou non que a cidade perdeu de alguma maneira o relato de cidade, ou iniciou como relato que no seu momento tivo na década dos 90. Ter un relato non é ter unha solución. Ter un relato de cidade non é ter a varita máxica nin unha bola que de alguma maneira marque o futuro. Ter un relato de cidade é saber cara onde se quere camiñar nese horizonte, cos acertos e cos erros, non? E é certo que pode haber unha certa perda dese relato de cidade que se comenzou a construir na década dos 90, polo que se apostou na década dos 90, non? É certo que tamén os últimos anos no institucional, e aí quero coller distancia porque entendo que aquí é un foro diferente, non veño con ningún tipo de afán pamfletario, incluso agradezo moitísimo que estén representados todos os grupos municipais aquí da corporación, amosando que máis alá do debate político hai un trato cordial e hai un funcionamento en defensa da cidade. A situación institucional, podemos dicir deportivamente, nos últimos anos non foi cando menos normal, foi certamente anómala e deu unha sensación que eu creo que tamén alimentou de alguna maneira ese problema de autoestima, non? E é certo que actualmente tamén moitas veces pode haber un exceso de ruido a nivel de certos altofalantes que de alguna maneira opaquen en algúns momentos cousas positivas da cidade, baixo o principio de que poidan entender que recoñecelas pode significar recoñecer unha acción de goberno, cando eso é moi cativo, porque evidentemente as cousas positivas da cidade van moito máis alá dunha acción institucional, dun concello, non? E sobargan o que é a acción institucional dun concello e que tamén de certa maneira amplifican as cuestións máis anecdóticas ou negativas por os mesmos motivos que opagan as outras, non? E que no fondo, deixan unha foto fixa de dous relatos, o relato que acontece na cidade, cos seus problemas, cas súas cuestións, cas súas preocupacións, e outro relato máis relacionado aos altofalantes que transcurren en paralelo, que poden condicionar estado de opinión, pero que no fondo están bastante, de alguna maneira, separados ou tabicados, non? E iso é un pouco a situación, pero curiosamente esa situación coincide cun hábitat, un entorno en todo o que ten que ver os datos obxectivos, incluso a percepción externa da cidade claramente positivo e que eu creo que é fundamental e facilitador do momento que vivimos e de alguma maneira pode ser facilitador incluso da superación de cara onde queremos ir e cal é a cidade que queremos desexar, non? E nese sentido, claro, a pesar de todo isto, a cidade ven de vivir un ano 2016 un ano récord en moitas cuestións a nivel de cifras turísticas, tráfico aeroportuario, pernoctas na cidade, número de peregrinos, non? Eso non o recoñezo aquí con un intento de apropiación, non se me confunda. É dicir, eu antes falaba de responsabilidades prorrateadas, de erros tamén prorrateados, de resultados prorrateados, pero algo quere decir, non? En estes momentos Santiago de Compostela ocupa esa centralidade, ven dun ano histórico en cifras obxectivas que non o tivera ningún ano santo.
claramente está en estes momentos ocupando unha centralidade, claramente ten un capital simbólico importante, de alguma maneira é porta de entrada desa marca do país, desa marca Galiza, en estes momentos claramente definida, e ocupa esa centralidade do Taboeiro en canto a lugar atractivo, lugar valorado, con recoñecementos, con premios de cidade, que non é imputable a xestións públicas, é únicamente a cidade, con todo o que iso conleva, non? Curiosamente, o último ano e medio, vai acompañado dunha certa reactivación económica, a cidade sigue sendo moi dependente do sector servizos, pero todo o mundo é consciente de que houve creación de emprego, seguramente máis precarizado, e de que se está saindo dunha situación moi complicada pola crise sistémica dos últimos anos, non? Captáronse fondos importantes, en concreto dende a institución local, todo o que tivo que ver ca EDUSI, 10 millóns de euros, eficiencia enerxética, novas tecnoloxías, uns 13 millóns de euros en totalidade, que en teoría van a poder servir nos vindeiros anos para executar políticas públicas. E iso dá por lo menos un hábitat e unha situación obxectiva que amosa de que máis alá do estado anímico que podamos ter colectivo, a cidade ten un gran potencial, non? A cidade ten unha fiesta de oportunidade, a cidade ten unha posición envexable nun momento determinado que pode ser aproveitada, eu creo que en beneficio dos veciños e veciñas que nelas habitan e da propia marca Compostela, non? Iso vai acompañado nese hábitat, e para pensar un pouco esta fiesta da capital das galegas, no que é o exercicio da capitalidade que antes falaba. Compostela exerceu unha capitalidade non agresiva, moi inclusiva. Iso é así. Seguramente se preguntáramos aos galegos e as galegas despois da súa aldea, da súa vila, da súa cidade de referencia, cal é a cidade onde se sinten máis identificados, cal é a cidade onde verdadeiramente se sinten de alguma maneira máis representados, diría que Santiago de Compostela maioritariamente. E iso ten que ver, evidentemente, unha cuestión que é innegociable. Santiago no cuantitativo, unha cidade de 96.000 habitantes, 150.000 se incluímos a todo o que é o cinturón, pequena no cuantitativo, pero con unha gran carga simbólica, unha gran carga simbólica. E iso sirve tamén para proxectar o exercicio da capitalidade a outros lugares máis alá do exercicio da capitalidade no propio país, e incluso do exterior, o conxunto do Estado, a zona europea. Se algo me ten sorprendido ao longo deste ano e medio, ese submundo de Compostela, esa carga simbólica, eso que un día me dixo o arzobispo nunha conversa que decía Bertone de Santiago, que era como un pequeno Vaticano, non? Así é. Santiago ten unha carga de representación e unha capacidade de relacionarse a nivel de Estado e con Europa e co mundo que non ten ninguna cidade no país. Corpo diplomático que pasa por Santiago, número de embaixadores, traballo conxunto co goberno galego no que son relaciones exteriores, eu perdín a conta este ano en medio do número de embaixadores, cónsules, posibilidade de alguna maneira de proxectar a cidade no ámbito estatal a través do Grupo Cidades Patrimonio, o feito de ir a Bos Aires e que a propia cidade de Bos Aires lle dedica a segunda feira máis importante do libro de Latinoamérica a unha cidade como Santiago de Compostela, sí, a Santiago de Compostela, non o noso país, a Santiago de Compostela, non? Despois de dedicarlo a Ámsterdam, a cidade de México. Eso amosa que Santiago de alguma maneira ten esa carga simbólica que trascende a cuestión cuantitativa e que hai que recoñecer tamén como un contexto favorable e que nos debe de levar a autoestima. É un gran orgullo representar esta cidade, é un gran orgullo ir a unha cidade como Bos Aires e poder inaugurar a Feira do Libro co presidente do teu país diante de tanta xente e ter tanta repercusión. É un gran orgullo ser embaixador da literatura galega en aquela representación, ou ir a Santiago coa xente que hoxe vexo aquí e poder inaugurar a exposición do Mestre Mateo no Prado. É un gran orgullo esa carga simbólica que ten esta cidade que nos debe de alguna maneira levar a valorar e a positivizar todo o que eso significa e as oportunidades que nos dan. E é por eso que da capital das galegas podíamos falar tamén da capital das sinerxias, non? E que ten que ver co proxecto en común. Que pretende a capital das sinerxias? Ou que pretendemos?
pretende impulsar un modelo económico que tire proveito das fortalezas da cidade que todos e todas coñecemos, non? Da capitalidade, da universidade, do modelo cultural a exportar de Santiago de Compostela, do patrimonio, da proxección internacional da que antes falaba, non? E nese sentido ten que haber nesa cidade desexada unha cuestión de poñer en valor o que é aproveitar as sinerxias e ese común denominador. Eu creo que se está a facer, e un motivo tamén para reivindicar. Hoxe estamos na Cámara de Comercio. Eu levo vencellado a cidade indirectamente toda a vida, pero este último ano e medio dende responsabilidades institucionais comprobei como a Universidade, o Concello, a Consellería de Economía, a Consellería de Infraestructuras, o Empresariado do Polígono do Tambre, a Cámara de Comercio, onde hoxe nos atopamos, levan este último ano e medio traballando intensamente en xerar sinerxias. E como se xeran esas sinerxias? Pois as sinerxias xeranse, evidentemente, nun campo de xogo onde cada quen fai uso das súas potencialidades en beneficio do conxunto da cidade, non? E así, como a Universidade, 5 veces centenaria, pon todo o grado de coñecemento, coa vontade de intentar fixar ese grado de coñecemento na propia cidade e de non exportar ese grado de coñecemento da propia cidade. Nos encontramos que as administracións públicas, tanto o Concello como as Consellerías de Infraestructuras e Economía, que intentan de alguna maneira facilitar champa que pueda haber actividade económica, intentar de alguna maneira impulsar infraestructuras importantes, como pode ser a actualmente licitada variante lideradas polo goberno autonómico e outras obras feitas na zona industrial, de alguna maneira adaptar o modelo de cidade e o modelo urbanístico á xeración desas sinerxias económicas, e nos encontramos con empresariado do polígono e que a Cámara de Comercio que poñen toda a experiencia, todos os cadros, a experiencia de anos duros no que é a actividade económica e o coñecemento, non? E o fan fundamentalmente con varios retos. Un, captar fondos europeos en proxectos onde estamos todas esas administracións. E hai que recoñecer que no caso do Concello de Santiago non tan só o grupo de goberno, senón todos os grupos municipais representados polos seus portavoces están aí, nunha posición única de cidade. Para que? Para captar evidentemente fondos, para buscar o desenvolvemento de modelos, pero tamén para intentar de alguma maneira ser menos dependente no sector servicios, para intentar evolucionar o modelo industrial da cidade, asentado nunha aposta na que podríamos falar de dous sectores, non? O da transformación da madeira, polas potencialidades evidentes que aquí temos, e o das biotecnoloxías ou ciencias da saúde. Con que obxectivo? Con un obxectivo moi ambicioso, non? Con un obxectivo de que se o peso da actividade industrial na cidade do 5% actualmente, moi inferior a maior parte das cidades do país, pois intentar pelexar por chegar a ese porcentaxe de peso de desenvolvemento industrial que ande sobre o 9 ou 10%, non? Ese é o obxectivo. E levase traballando. E eu creo que é un motivo para reivindicar nesa cidade desexada esa capital das sinerxias, non? E de maneira colateral facelo tamén no que eu chamo as 4 patas da mesa, que eu creo que se está a facer. É dicir, evidentemente, con altos e baixos ou con distorsións, pero que se está a facer. E cando falo das 4 patas da mesa, falo da institución municipal, falo da universidade, falo da igrexa na cidade e falo da xunta, non? É dicir, evidentemente, a universidade, que se pode facer que a universidade? Pois aproveitar o seu potencial en I máis D máis I, intentar de alguna maneira que sexa proactiva na xeración de empresas tecnolóxicas, apostar pola creación das spin-off e seguir cos modelos de colaboración que se levan facendo xa dende hai anos, intentando afondar neles, non? E o mismo que a igrexa, facer un recoñecemento máis alá do feito relixioso, independentemente de nunha posición de laicidade, como pode ser a que eu represento, pero facer ese recoñecemento e as dimensións que pode haber, incluso a nivel patrimonial, nunha cidade que é patrimonio da humanidade, e que eu creo que de alguna maneira é importante recoñecer, ou como é no caso do Concello, facendo unha aposta importante tamén pola acción social que a igrexa desenvolve na cidade, non infravalorando a mesma, incluso en determinados momentos, agrupando e apoiando con fondos públicos, como é o caso, non? E tamén, evidentemente, co goberno autonómico. Eu parto dun convencemento.
E o grupo que actualmente está no goberno, que a candidatura Cidade Compostela Aberta, tamén parte dese convencemento, non? E o convencemento é: Compostela é un espazo de consenso institucional. Non funcionan modelos alternativos, non funcionan modelos importados de outras cidades, non funciona o modelo como pode estar actualmente asentado, con todos os seus beneficios para a cidade e tamén en algún caso con prexuizos, como poden ser posicións moi localistas, como pode ser, por exemplo, a que defende Caballero en Vigo ou en outras cidades. Por qué? Porque aquí compártese espazo, aquí compártese cidade entre as institucións. Aquí pode haber partidos políticos con proxectos políticos antitéticos porque están obrigados de alguma maneira a establecer espazos de consenso en beneficio das infraestructuras básicas da cidade. E, polo tanto, defendemos, e vimos defendendo este ano e medio, e eu creo que nestes momentos estamos en un bom momento, despois de todo o clima preelectoral, pode haber en algún momento alguna distorsión que de alguma maneira intoxicou todo, defendemos ese espazo de consenso, ese espazo de colaboración que está sentado na cidade, que se coñeceu con gobernos de diferentes cores, tanto no local como no autonómico, e que de alguna maneira blinde pois, as grandes infraestructuras da cidade e a proxección da cidade a nivel internacional. Eso é fundamental. Grandes infraestructuras que logo direi, pero que non hai motivos para non estar de alguna maneira de acordo, e de feito, bueno, pois, nas últimas semanas se ven de presentar un protocolo que se asinará en breve de actuacións co horizonte do ano santo 2021 nos camiños ás entradas da cidade en colaboración con moitas consellerías e o Concello, e onde incluso colabora xente que tivo unha centralidade no relato da cidade como é Xerardo Estévez. Estáse moi próximo de desbloquear a cuestión do traslado da estación de autobuses na búsqueda dese intermodal, e hai posicións moi achegadas e unha posición, eu creo que de diálogo, e eu creo que ese debe ser o camiño tamén a reivindicación que hai que ter en Madrid diante do Ministerio de Fomento das infraestructuras básicas para a cidade. E, polo tanto, esa capital das sinerxias hai que reivindicala dentro da cidade desexada, non? Unha cidade que tamén está obrigada de alguma maneira a ser unha capital solidaria e unha capital cultural. Solidaria porque o foi de sempre, solidario internamente e solidario cara ao exterior, no exercicio desa capitalidade e desa carga simbólica. Compostela, hai que tirar de hemerotecas e libros de historia, foi sempre históricamente unha capital non únicamente solidaria no interno, sino tamén logo no externo. Comprobamos no Concello, non só nas accións que hai aquí asentadas na cidade de cooperación internacional, sino na resposta que na propia cidade hubo no momento en que se xerou expectativa de que na crise dos refuxados pudera chegar xente á cidade. Dentro do Concello xerouse unha mesa con representación de múltiples entidades e sorprendeunos a resposta. Sorprendeunos a resposta moi positivamente, que demostra que a cidade é unha cidade solidaria para a obtención dunha vía de recursos, para a obtención de alguma maneira dunha resposta a un momento de emerxencia e para o exercicio desa capitalidade dese país que está orgulloso de si mesmo, non? E, polo tanto, nesa cidade desexada, a solidaridade cara ao exterior é fundamental e é moi importante, non? E tamén cara ao interior, sobre todo despois do momento que vimos de vivir estes anos de crise sistémica, estes anos que foron terriblemente desestructurantes, non? Estamos obrigados a facer un esforzo e a facer políticas sociais serias, lonxe de debates cativos e curtoplacistas. E as políticas sociais serias vanse de alguna maneira, por unha parte, e polo menos no que nós estamos defendendo, aumentando os fondos do que é a política social institucional, intentando fuxir de políticas sociais de beneficencia, instalando rentas sociales que existían previamente na cidade, pero intentando melloralas no que son os aspectos administrativos que nestes momentos moitas veces condicionan este tipo de rentas sociais, como pode ser o feito de que o propio marco legal trate os excluídos como se foran entidades asociativas que teñen que justificar previamente a súa situación de emerxencia, incluso justificar os gastos a posteriori, non ter débedas cas administracións públicas cando son xente excluída, xente que está pasando moi mal, pois intentando de alguma maneira sobardar ese marco indo fundamentalmente a esa renda social, esa Compostela máis que busca de alguma maneira unha renda municipal de dignidade, non? E aumentando tamén o que son as políticas públicas de cooperación, de medidas habitacionais para xente
que está sin teito, da cooperación con entidades que fan traballo na rúa e traballando fora das solucións a curto prazo que non existen. Unha vez asistimos a conversa ca concelleira Concha Fernández da área de políticas sociais, onde pedían unha solución rápida a problemas sociais da cidade que levan moitos anos acontecendo, e ela decía, se o solucionáramos seríamos a primeira cidade do mundo en facelo, non? Porque evidentemente non somos de alguma maneira unha anécdota, e é por iso que ese ten que ser o camiño, non? O camiño claro de aposta. Aumentouse este último ano e medio un 30% os fondos para acción social, pero hai que seguirlos aumentando para poder incluso superar a media galega, porque partíamos dunha posición moi feble no que era o investimento social, pero tamén en outras cuestións que tamén aumentan a autoestima e que somos vanguarda, non? E non só dende a reivindicación do discurso feminista, sino na loita contra, en estes momentos, unha absoluta vergoña colectiva como é a violencia machista, a violencia de xénero, non? Santiago está a convertir en referente en das institucións, porque dende o inicio da legislatura os grupos municipais amosamos o noso rexeitamento a violencia de xénero institucionalmente. Cada vez que hai unha morte no Estado, con minutos de silencio, con declaracións públicas e posicionamentos públicos, con minutos de silencio na corporación, na praza do Obradoiro, pero tamén vanguarda, porque fomos capaces de intentar buscar unha resposta colectiva e tezar rede na cidade para decir que estábamos contra a violencia e que non queríamos ninguna muller morta máis, non? E o que empezou sendo unha campaña hai 2 anos na cal se involucrou, e hai que recoñecelo porque hoxe estamos na Cámara de Comercio, centos de comerciantes, pequenos comerciantes, grandes comercios, entidades e instituciones, tivo efecto contagio, e a día de hoxe podese decir que con absoluta xenerosidade exportamos unha campaña que tivo eco nestes momentos en moitas outras partes do país, que tivo unha excelente recollida e que está a facer o importante, e o fundamental, a cuestión estructural, tratar a resposta non dende unha posición ornamental ou dende as institucións, sino tratala directamente dende a sociedade civil, dende a sociedade concienciada, non? E iso non é menor no que é esa capital solidaria. Capital solidaria e capital evidentemente cultural. Decía Ado Teclen, o peor que lle pode pasar a unha cultura é que haxa un Ministerio de Cultura, unha Consellería de Cultura, unha Consellería de Cultura. Eu exactamente non comparto esa opinión, pero sí entendo a filosofía da mesma. É dicir, a acción cultural non pode únicamente pivotar en torno á institucionalización da cultura. Non pode ser. É dicir, hai que ter a suficiente equilibrio como para ser capaces dende a institución, de alguna maneira, de facilitar a acción cultural que existe na cidade moi grande e programar tamén a acción cultural. Hai que entenderse como parte da acción cultural. Santiago de Compostela é unha potencia, unha absoluta potencia no cultural, a proxectar, que ten incluso consecuencias no modelo turístico, no modelo social. Temos unha filarmonía que é referente no país e no conxunto do Estado para unha cidade de 96.000 veciños e veciñas. Temos unha capacidade, de alguna maneira, en torno ao mundo do libro por explotar, non só en librerías, sino en editoriais, en autores, que é verdadeiramente unha cuestión a reivindicar. Temos ciclos de cine e xente vencida do mundo da cine que en estes momentos é referente, non? Premios nacionais de teatro, compañías que este ano fan 30 anos de teatro e que son referentes en estes momentos no conxunto do Estado. Polo tanto, nesa cidade desexada hai que ter unha política cultural a través das ferramentas que temos, do auditorio, como organismo autónomo, da filarmonía, das liñas de axuda, pero tamén de facilitación de expresión de todo o que temos aquí, que é absolutamente espectacular. E non o digo dende o orgullo patrio, digo dende o convencemento de que verdadeiramente estamos nunha posibilidade de aproveitar ese potencial cultural que sexa fundamental. E logo, indo a pensar, que xa vou na media hora, falar un pouco da fiesta da capital dos cuidados. A capital dos cuidados é algo a reivindicar. Eu creo que en dúas perspectivas. Unha é do cuidado da propia cidade. Do cuidado da propia cidade, como esa casa onde todos e todas vivimos, unha casa colectiva onde todos e todas vivimos, non? E eu creo que aí había que diferenciar dúas cuestións. Unha cuestión é intentar facer bo o lema de querer e manter, e outro a pelexa
por as grandes infraestructuras que entendemos fundamentais. Eu non sei se no relato da búsqueda das grandes infraestructuras esquecimos un pequeno detalle, aquilo que de alguma maneira facilita a vida dos veciños e das veciñas, non? Eu creo que hai un reto, que a cuestión do mantemento do que xa temos na cidade, e que é moi importante. Eu neste ano e medio, nas máis de 30 visitas ao tecido asociativo, nas visitas aos barrios, atopeime con un grado de deterioro importante de moitas infraestructuras, non só a rede viaria, as fochancas, nin as beirarrúas, non, os espacios públicos, os parques. Santiago é unha cidade que ten un gran capital de zonas verdes, moi superior á maior parte das cidades do conxunto do país, non? No mobiliario, nas cuestións que de alguma maneira facilitan o día a día. E iso tamén é de alguma maneira exportable ao que é o casco histórico, ao noso patrimonio, non? E por iso eu creo que neses cuidados cara a propia cidade hai que de alguma maneira iniciar unha vía que se está iniciando este último ano, triplicando fondos para unha cuestión tan básica como é o mantemento. Non podemos aspirar a grandes infraestructuras ou que a xente entenda como necesarias grandes infraestructuras cando a xente de alguma maneira está no debate dos pequenos detalles, das pequenas cosas que tamén condicionan a vida da xente, non? E polo tanto estamos obrigados de alguma maneira a facer ese esforzo porque Compostela luza bonita, ese esforzo porque aínda que haxa que triplicar gastos, poidamos de alguma maneira valorar o que temos, conservalo e proxectalo, non? E logo, evidentemente, elexir as batallas que queremos dar nas grandes infraestructuras. Eu, neste momento, nas grandes infraestructuras falaría de tres grandes infraestructuras a reivindicar e que eu creo que son espazo de consenso e outros grupos o teñen reivindicado e onde pode haber moitos puntos en común, non? Por un lado está a cuestión da saúde pública, do saneamento, non? Temos un problema importante de saúde pública en Santiago de Compostela, a capital do país. Co sistema actual de saneamento únicamente podemos estar a falar dunha cantidad de auga depurada con unha calidade aceptable e creo o 70% de toda a auga que se depura na cidade. Eso é moi grave. Estamos a asumir que máis do 30% da auga que se depura na cidade non reúne unhas condicións mínimas, non? Que o sistema de depuración non é o axeitado, que iso ten un impacto medioambiental nas nosos cauces fluviais, fundamentalmente no SAR, e que de alguna maneira incluso nos coloca en un lugar cuestionable en canto o que poden ser críticas de organismos europeos. O Estado español está percibido de multa por a situación de Compostela, non? Entón, necesitamos, evidente, unha gran infraestructura que complemente o sistema de saneamento, a famosa gran depuradora, non? A depuradora de Santiago de Compostela ten acontecido algo semellante ao que ten acontecido co AVE nos últimos anos, pero creo que é peor. Empezamos a falar de depuradora nova de Santiago de Compostela na época de Isabel Tocino. Moita xente xa non se acorda de Isabel Tocino, non? E todos os gobernos da cidade que le van pasando sistemáticamente foron incumplindo os anuncios, non porque eles quixeran incumplilos, nadie quere incumplilos, porque a gran depuradora costa unha gran cantidad de fondos. Estamos a falar dun proxecto de máis de 60 millóns de euros, de 70 millóns de euros, e evidentemente o financiamento deses fondos fundamentalmente son fondos en vía europea que teñen que chegar a cidade a través do goberno central, colateralmente a través do goberno galego e en menor proporción, e tamén en menor proporción a través do propio concello, non? Evidentemente, hubo debates de ubicacións, e hai debates todavía de cal é o mellor lugar, hubo estudios de impacto ambiental que foron tumbados, hubo os cambios de ubicación, pero que é certo que necesitamos unha infraestructura e abstraernos un pouco de determinados debates. Temos que pedir seguridade xurídica onde este ubicada, seguridade tamén no impacto medioambiental que poda ter, e a mellor tecnoloxía. Sona duro decirlo, pero é así, e en isto moitas veces discrepamos, pero creo que é o máis garantista, e é polo que debemos pelexar, por ter unha depuradora en ese sentido que reúne esos requisitos e que subsane un problema estructural, non? Hai que pechar as grandes comunicacións da cidade tamén. Sería a segunda gran infraestructura, a actuación que se está facendo na AP9 en estes momentos de ampliación, non? As conexións, tanto a Cidade da Cultura, que están anunciadas e comprometidas, non só para conectarnos con
cunha cidade, a da cultura, que sigue sendo asignatura pendente no que é vivir de costas coa cidade e incluso coa valoración que se fai na propia cidade, e que é unha cuestión que temos que vencer, porque evidentemente máis alá do que pensamos cada un de nós, a cidade e a cultura é un feito consumado, é unha inversión pública e hai que conectala á cidade e hai que poñela en valor, e a conexión sirve tamén para os barrios, tanto de Fontiñas como todos os barrios interiores que están vencidos á cidade da cultura, como ten que ver a ampliación da P9 e como ten que ver fundamentalmente con toda a conectividade da zona norte, que é o que falta para pechar ese gran, de alguna maneira, anel que no seu momento se diseñou na década dos 90, non? É fundamental, evidentemente, conectar a P9, K54, carretera do aeroporto Rosalía de Castro, Santiago de Compostela, Nova Colla, co polígono da Sionlla, e ca Nacional 550, non? Eso é fundamental, é fundamental, é unha obra fundamental porque nos vai a permitir de alguma maneira pechar ese círculo de comunicaciones e inserir, bueno, de alguma maneira un concepto fundamental para a cuestión da mobilidade, non? E aí, eu creo que aí é onde hai que aproveitar tamén as sinerxias e hai que reclamar, non? E temos que ir cunha posición onde priorizaremos e hai que priorizar, pero na que non debemos renunciar a cuestiones que xa están comprometidas, non? E que de alguma maneira necesitamos, porque é lógico tamén de cara fundamentalmente ese horizonte que nos marcamos do ano 2021 que a cidade ten que lucir, non? E logo está a cuestión da intermodalidade que está vencellada as outras dúas. Non é un capricho a estación intermodal, é unha necesidade. Se estamos a falar dunha cidade máis habitable para a xente, necesitamos esa intermodalidade. Necesitamos ter un lugar de alguma maneira que sea o corazón que expulse e que reciba o sangue de toda a cidade e que vencella esta un modelo de transporte público de calidade, non? E para iso é moi importante avanzar. Eu sei que a veces temos debates de cidade legítimos sobre a potencia do coche, a calidade, pero necesitamos o coche. E eu son optimista. Creo que vai haber construcción de nova estación de autobuses. Creo que, despois do compromiso do ministro co presidente Feijóo, vai haber licitación este ano da Pasaregra e vais a intentar facer unha execución simultánea, non só para conseguir esa intermodalidade, sino para, de alguma maneira, romper ca brecha que determinadas construcciones abriron na cidade cos barrios tanto de Brañas do Sar, da Ponte Pedriña, que quedaron aillados do que é a zona do ensanche. E logo, a capital dos cuidados tamén para quen habita, para os veciños e para as veciñas. Dende un punto de vista colectivo, debemos valorar como unha necesidade, nós o estamos intentando facer con cifras, o reequilibrio territorial. Temos un rural extensísimo, en peores condiciones objetivas que todos os rurales do cinturón da cidade, en servicios básicos de saneamento, de rede viaria, de transporte público, de sinaléctrica. Estamos obligados a facer un reequilibrio territorial no colectivo. Estamos, de alguna maneira, tamén obligados a establecer un modelo de convivencia entre o fluxo turístico tan importante e que deixa moita riqueza indirecta na cidade, co que o modelo tamén de convivencia dos propios veciños e vecinas. Debemos valorar que tipo de modelo turístico tamén queremos para que non acabemos morrendo de éxito, e debemos atender xeracionalmente aos veciños e veciñas, non como, é dicir, xeracións estancas, non? Podemos falar dos maiores, dos mozos da infancia, pero eu creo que temos que falar, non? É dicir, unha cidade amable cos nosos maiores, non únicamente cunha rede de centros socioculturais, non únicamente cun esforzo maior que se está a facer na cuestión da axuda no fogar, non únicamente con cuestións de accesibilidade que siguen sendo en moitas zonas da cidade asignaturas pendentes, non? Senón tamén, evidentemente, co que é unha cuestión que eu creo que compre reivindicar. Debemos recuperar o capital da xente maior, o capital da memoria, e volcalo na cidade para non perder o relato. O relato futuro construese tamén cos homes e mulleres maiores desta cidade. E, de alguna maneira, esas persoas maiores teñen que ser garantes de que vai haber esa conexión entre xeracións e que as xeracións novas, as que temos e terán responsabilidades na cidade, de alguma maneira sexan conscientes de onde vivimos,
para saber a onde queremos chegar, non? E hai que facer programas activos de recuperación de memoria, de presencia da xente maior e con experiencia tamén nos centros escolares, e de alguma maneira valorizar a xente maior non como unha xente que está pois, no último tramo da súa vida, sino como un capital importante que pode aportar moitas cousas e que nesta cidade aporta moitas cousas dende as diversas entidades, non? Temos para todo isto moitas cuestións, porque podemos falar tamén dos mozos, pero non me quero estender, porque antes na xeración de sinerxias evidentemente falábase deles, non? A sangría que supón a marcha de todos eles, as condicións de precarización laborais, o feito de que intentemos fixar de alguma maneira a población moza, pero todos e todas coñezamos o noso entorno a fuga de capital de xente nova que se está indo ao estranxeiro, non? En todas as nosas familias, en toda a miña familia política, na miña, toda a xente está fora con licenciaturas, diplomaturas en Europa, en Londres, en Holanda, en todos estos sitios. E estamos perdendo capital, un capital de investimento público na formación da xente maior e de alguna maneira as sinerxias que anteriormente citábamos deben intentar servir para que non poidamos perder ese capital. E tamén na infancia, tamén nos temos que obrigar a mirar a cidade con ollos de nenos, que tamén nos lo ensinou Tonucci, non? A montar ese consello da infancia, ser capaces de alguna maneira de proxectar esa cidade. E para facer todo isto temos ferramentas minorizadas, as temos un estatuto de capitalidade que dá unha serie de recursos importantes para a cidade, non os que debera. Hai estudios de Caramés, estudios feitos que falan das cargas da cidade por exercer a capitalidade en dispositivos de seguridade, en perdas que poden supor o feito de que esta sexa capital administrativa tamén a hora das movilizacións de determinadas cuestións que falan incluso dunha estimación de 5 millóns de euros. En estes momentos a aportación supera por poucos 2 millóns de euros, 2.300.000 euros para a cidade, para facer frente a esos gastos, non? Pero é unha ferramenta. Hai outras ferramentas, o consorcio, unha ferramenta espléndida nos anos 90, unha ferramenta que non teñen ninguna cidade patrimonio da humanidade no conxunto do Estado. Unha ferramenta onde colabora o Goberno Central, onde colabora a Consellería de Cultura, o Goberno Galego e o Concello, pero unha ferramenta minorada co paso dos anos. O orzamento do consorcio minorou moito. Vemos como un éxito estes 2 últimos anos ter mantido a aportación das 3 administracións, pero estamos a falar dunha cantidad de 10 millóns de euros, do que a mitade fundamentalmente absorbe a propia Real Filarmonía. E, polo tanto, son ferramentas útiles, ferramentas que poden servir para facer este tipo tamén de políticas, pero ferramentas que de alguma maneira nos deben levar a pensar se non necesitamos máis cousas. E como dentro das preguntas que facía a Cámara antes de que eu viñera aquí, xa no tramo final toco tamén o tema de moda da tasa turística, porque tamén se preguntaba por aí. Cando nos abrimos o debate da tasa turística na cidade, non abrimos primeiro, porque teníamos a falsa do masoquista. Non somos sadomasoquistas, quero decir, non lle queremos ningún mal á cidade, podemos estar acertados ou podemos estar equivocados. Pero partíamos da necesidade de seguir buscando tamén ferramentas de financiación para todo isto, para a cidade desexada, non? Con que objetivo? Ferramentas de financiación, de alguna maneira que repartiran cargas, que falaran de gobernanza da cidade, e que de alguna maneira entenderan que o que é o mantemento do patrimonio, a promoción en destino, o capital simbólico da cidade, con tan poucos recursos dese club pequeno de canteira que quere xogar nas grandes ligas, que xoga nas grandes ligas, non se pode facer únicamente a través da ferramenta da capitalidade, do consorcio, do que son os impostos dos veciños e veciñas. Buscábamos un reparto de cargas. Un reparto de cargas, fundamentalmente, polo menos na apertura do debate, porque sabedes que iso non é competencia municipal, eu non lle vou a cobrar a ningún turista, polo menos que se abriga o debate. Dende que convencemento? Dende o convencemento de que de alguma maneira necesitamos un modelo turístico sostible, de calidade, que sexa capaz de vencer a estacionalización, pero dende o convencemento de que cobrarlle medio euro, un euro medio a alguén en destino non iba a facer que a xente non viaxara a Santiago, porque tampouco condiciona que nos viaxemos a moitas cidades europeas onde está imposta esa tasa, non? E polo tanto, o menciono porque creo que non é menor a hora de falar de que cidade desexada queremos e dunha cidade non acomplexada, sino dunha cidade que se sabe orgullosa e que de alguna maneira lle di a xente que veña participa, máis alá do que o faz indirectamente deixando riqueza na cidade, na hostelería, nos taxistas, en todo o que é o tecido económico, comercial, participa tamén no que o mantemento da cidade, en que sea dunha maneira menor, e no reparto de cargas. E ese é o motivo,
polo cal só pretendíamos unha cousa, abrir o debate, porque na cidade desexada hai que abrir debates e facelos sin posicións cativas e facelo colocándonos sempre na posición do outro e facelos de alguna maneira dentro do convencemento de que esa maneira de avanzar e de pechar de alguna maneira pola última cuestión que é mínima, que é a da capital en común. Non queremos unha cidade monocolor, non queremos unha cidade aburrida que únicamente camiñe nunha única dirección. Non queremos unha cidade de alguna maneira subsidiada ou, por decirlo de alguna maneira, amable co que é o poder institucional ni cas entidades. Non queremos unha cidade viva, queremos unha cidade policromática, queremos unha cidade lila, queremos unha cidade ecosocial, queremos unha cidade plural, pero máis alá de todo iso que eu creo que se non hai tecido vivo na cidade non hai cidade, queremos unha cidade que de alguna maneira concentra as súas enerxías nese común denominador. Eu creo que ese común denominador existe. O común denominador do hábitat objetivo, da necesidade de aumentar a autoestima, de aproveitar a oportunidade, de pelexar polas grandes infraestructuras, de ser solidarios internamente e cara fora, de cuidar a cidade para mostrar a mellor cara e de cuidar a xente que vive nela e de ter políticas transformadoras en mobilidade, políticas transformadoras en ocupación de vivenda baleira, políticas que poñan en valor as zonas verdes. Esa é a cidade que desexamos, e por eso esa cidade desexada, a cidade en común, a cidade que non se pode construir sin todos e todas, ou polo menos coa maioría social que este disposta a que a cidade avance. Moitas gracias. Disculpadme porque me fun a 45 minutos. Disculpadme moito porque me prometín non pasar de 40. Moitas gracias, alcalde. Gracias por esta magnífica exposición e gracias por este gran número de ideas e este cariño á cidade de Santiago. Pasamos a un pequeno turno de preguntas, de sugerencias. Eu para que podamos, bueno, pues, se alguén ten alguna dúbida ou se alguén ten tamén alguna idea, pues tamén é importante. Sí, por favor, disparar, como digo sempre nos actos públicos, mentras sexa na corrección, non sen de discrepancia. Non haxa mortos. Hola, buenas tardes, noites. En primer lugar, agradecer la presencia del alcalde aquí en la Cámara y sobre todo me ha causado no sensación sino interés el hecho de que me he dado cuenta de que en este año y medio se ha puesto al día perfectamente. Se ha puesto al día porque ha captado muy bien todas las inercias que tiene a ciudad de Santiago. Falou de esa morrer de éxito en un principio, falou do consenso, que me parece positivo de que haya un consenso en las 4 patas que falaba o alcalde, y tamén en cuanto a las necesidades estructurales y de convivencia, que é moi importante. De todas maneras, eu si aprecio que a cidade de Santiago foi perdendo pouco a pouco aquela vitalidade, aquela esplendor, tamén de alguma maneira, que tuvo nos anos pasados 90, cando chegou a un teito moi elevado, e eu penso que foi por leo de éxito, é dicir, chegamos ali e pensamos que aquelo xa non había que facer nada. De feito, Santiago é unha cidade que eu penso que ten unha característica, que como todo nos vino dado, sin pedilo, non o valoramos o que temos, por todo o dado desde os tempos remotos. Pero penso unha cousa, o goberno actual, neste caso, o que dixo o noso alcalde, a pesar de que me parece moi ben que cuide o que é a cousa local, é moi importante ter a cidade en perfecto estado, pero eu penso que se deixou un pouco o que é o tema externo, é dicir, esa proxección que tiña Compostela en seu momento, que
por si solo, a prova é o Camino de Santiago, por si solo sae o leva adiante, pero eu estou vendo que o goberno en ese aspecto pecou un pouco de tirar máis por local que por a posición digamos internacional de Compostela para volver outra vez a levar, ou polo menos para non perder esa categoría que tiña a nivel nacional e internacional. Pues pode ser que así fora. Sí, un pouco unha cousa que un quere, outra cousa que un pode, e logo tamén as circunstancias que se atopa colectivamente, ¿no? Cando se chega, ¿no? E a necesidade de priorizar, e eu comparto, Carlos, que sí que é certo que ao millor faltaría por completar unha xenda internacional, ¿no? Do que a proxección da CIE, que en outro momento houbo, ¿no? Son moitos os motivos por os que ao millor foise máis a rebufo diso, incluso co potencial da cidade, non? A presencia na feira de libro que antes falaba, o traballo que se fai no grupo de CIES Patrimonio a nivel de Estado, que eu creo que é excelente, con representantes de todas as cores, pero cunha posición moi clara en defensa do que son as CIES Patrimonio no Estado, e logo en outro tipo de eventos, pero é certo que ao millor hubo de alguna maneira unha posición máis prioritaria sobre a situación local, porque hubo determinadas cuestións na xenda que condicionaron, non? De todas maneiras sigue sendo asignatura pendiente, e eu entendo que sí, que de alguna maneira Santiago, non tanto polo número, sino como pola proxección, de alguna maneira debería ter unha xenda internacional ao estilo das grandes cidades. Pode parecer moi soberbio, pero penso sinceramente, non? En outros momentos se fixo, non? Bueno, xa sabes que as legislaturas son de 4 anos, co cal ese o tempo, non? O tempo para poñerlo en marcha. Máis cousas? Non sei, xades tímidos ou tímidas. Non sou o centro, non? A ver, non, é que... Sí. Hola, antes de nada, moitísimas gracias de novo pola charla e a exposición de todos estes aspectos, non? E a miña pregunta é concreta sobre... Un poquinho máis alto. Sí, a miña pregunta é concreta sobre o aspecto das sinerxias no punto que tocaches sobre o desenvolvemento industrial. Nomeaches dous polos, non? Un polo o da madeira e outro polo era biotecnolóxicas. A parte deses dous concretamente, que outros sectores credes vos que serían relevantes a hora de apoiar para incrementar esa posición do sector industrial no total da economía de Santiago? Bueno, eu, máis que nomear os dous polos fundamentais, nomeei o que é o espazo de consenso nestes momentos, non? É dicir, por que o da biotecnoloxía ou das ciencias da saúde por cuestións evidentes, non? Fixar todo o que é o capital investigador da universidade, tanto vencellado o desenvolvemento tecnolóxico como as ciencias da saúde que existe, non? E que é un potencial e que nos parece unha posibilidade de alguma maneira unha fiesta de oportunidade, non? E todo o que no ciclo da madeira tamén por razóns evidentes, creo que estamos nunha posición estratégica non só dentro do punto de vista empresarial do sector, sino tamén da posibilidade de fixar coñecementos, non? Eu non me saín de seguión porque me parece fundamental en estos momentos, polo menos no que é o industrial, e pareceme, sobre todo, que é unha posibilidade que non será grandes expectativas, pero que é realista. Si somos capaces de captar os fondos aos cales temos concurridos, hai proxectos por preto de 1.300.000, 1.500.000 euros, creo que eso poderá darlle un impulso que o traballo de sinerxias destas administracións nesos dous polos, e creo que neso nos debemos centrar, evidentemente non sendo excluídos, non? Logo que hai que favorecer a nivel de chan industrial é algo que xa ven favorecendo a propia SUB nos momentos co que o agratamento das condicións para poder optar ao chan industrial, e tamén, bueno, con determinadas modelos que o Concello ven traballando dende hai tempo coa universidade a través de Uninova, ¿no? Unha empresa mixta donde evidentemente hai capital universitario de fixación e tamén municipal. Ese tamén pode ser un laboratorio exportar de cara ao modelo industrial, pero non me gustaría de alguma maneira fixar unha posición de parte, porque no fondo ese é o espacio de consenso e me parece importante. Hai cuestións da charla que eu non levo a la escrita, me fun deixando, e se alguna vez me preguntades comercio e tal, bueno, lo podo decir, pero non me gustaría serme do guión respecto a esas cuestións.
pois agradecer, señor alcalde, esta deferencia con todos nós, e a vostedes pois agradecerles a súa asistencia e comunicaremos pois a seguinte charla cando teñamos pois en fecha e co personaxe que poida ver. Moitas gracias e hasta outro día.